Nos Pobra presentou a súa candidatura ás municipais baixo o lema Camiña con nós. A agrupación persegue a maioría absoluta e volver a encabezar o goberno unha vez máis. O Teatro Cine Elma colleu a presentación da candidatura de Nos Pobra para as eleccións do 28 de maio, que estará encabezada novamente por Xosé Lois Piñeiro. No acto deuse a coñecer os compoñentes da agrupación para a cita electoral, pero tamén foi unha homenaxe a tres persoas que comezaron co proxecto e que dan un paso ao lado, os concelleiros Charo Varela, Genoveva Hermo e José Lojo. O obxectivo era cambiar a maneira na que se viña gobernando hasta ese momento. E o noso obxectivo era tamén gobernar para as persoas. Creemos que hoxendía Nos Pobra é garantía de moitas cousas, é garantía de políticas medioambientais. Creo que cambiamos algo tamén na mentalidade das persoas. Tamén a nosa implicación ca sociedade no sentido de contar coa xente, non? Tanto en cultura, que tamén pois estuven aí os 4 primeiros anos, como en outras áreas, en deporte ou en medio ambiente, co voluntariado. Dentro das miñas concellerías avanzamos moito en moitos eidos. Dotamos de material a policía, a protección civil, e inauguramos a Casa da Mocidade, a reforma da policía local, modificamos o material do local de ensayo e moitas outras cousas máis. Traballo que tamén agradeceu e destacou o alcalde pobrense Xosé Lois Piñeiro. O cabeza de lista de Por Nos Pobra aos comicios municipais apuntou que o obxectivo que perseguen é alcanzar a maioría absoluta. Para min, as ideas forza desta campaña son Adrián, Mai, Natalia, Vicente, José Carlos e Fanny, porque queremos a maioría absoluta, queremos a verdade. E con toda humildade, merecémola. E explico por qué. Esos 4 anos dos que falaba Charo tan duros ao principio con esa oposición férrea que nos fixeron. Este segundo mandato, donde foi a xenerosidade total e absoluta, porque non vou decir que fixeran un mal traballo, por suposto, nin o PSOE, nin o BNG, que creo que o están facendo ben. Pero quen fai todo o traballo por detrás para que eso poda funcionar, é Nos Pobra, que vos quede ben claro. Porque para facer todas as cousas que están facendo, hai que facer os orzamentos, hai que sacar as partidas de onde hai que sacar, e aí temos a conselleira facendo que Charo, e o propio alcalde, para facer que todo eso sexa posible. En busca desa maioría absoluta estará tamén Estefanía Ramos, que concorrerá as eleccións no número 2 da lista de Nos Pobra, e ten xa asignada as áreas de servizos municipais, promoción económica e seguridade, para comenzar a traballar o día seguinte das eleccións. Gustaríame comenzar por seguridade cidadá. Queremos aumentar o balizamento nas zonas de baño, ampliar as instalacións de protección civil, establecer zonas 20 e 30 en zonas sensibles, como poden ser diante do centro de saúde ou na contorna dos centros escolares, e ampliar tamén os aparcamentos para residentes nas distintas urbanizacións do concello. Con respecto á promoción económica, hostelería e comercio, continuaremos apoiándoos e realizando as actividades que dinamizan a parte económica da noso concello. Completan a candidatura de Nos Pobra José Carlos Vidal, Vicente Vázquez Arias, Natalia Brión, Mai Senise e Adrián Romero. Todos contan xa coas áreas ás que se adicarían se conseguen o respaldo da veciñanza para seguir traballando en propostas como ampliar o chan industrial, seguir impulsando a concienciación e os servizos sociais ou consolidar a vivenda de emerxencia social.